O delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña, Gonzalo Trenor, e a xerente da área sanitaria de Santiago Barbanza, Eloína Núñez, visitaron esta mañá na compaña do alcalde, Manuel Ruiz, o centro de saúde da localidade. O motivo da visita non era outro que comprobar o resultado das obras levadas a cabo nos últimos meses no dispensario e que supuxeron un investimento por parte da Xunta de preto dos 16.000 euros. Gonzalo Trenor destacou a importancia das obras que permitiron a reforma da sala de docencia e a habilitación dunha consulta polivalente. O máis importante non é só que fixéramos este tipo de actuación, sino que o Sergas, o Servicio Galego de Saúde Pública, está a facer un traballo constante de inversión nas súas infraestructuras. Exemplo diso é este municipio e esta comarca, como por exemplo que se acaba de licitar a sala de endoscopias do hospital, pero quero lembrar que nos últimos 2 anos o Sergas ha investido máis de 80 millóns de euros en diferentes actuacións no plan de melloras da atención primaria. O alcalde Manuel Ruiz agradeceu o investimento realizado pola Xunta no centro de saúde, que vai a permitir mellorar as condicións dos traballadores que desempeñan o seu labor nel. O rexedor referiuse tamén á futura ampliación do dispensario, despois de coñecer que esta actuación está dentro das prioridades 1 por parte da Administración Autonómica. O que lle teño dito ao conselleiro e a gerente da área sanitaria é que nós llevamos a ofrecer as alternativas necesarias para que os técnicos decidan primeiro a solución e despois a ubicación, non? Porque hai varias alternativas e lógicamente unha delas está no tellado do concello, que non se pode facer un novo centro se non lle dotamos, cando menos a consellería, de un lugar axeitado para que podan decir que sí. O concello traballa agora na busca dunha alternativa idónea para poder acoller o novo edificio, e unha delas podería ser o actual auditorio.